E hoxe temos que falar de música, da axenda musical roqueira para fin de semana. No nome do rock and roll nos poñemos nesa onda roqueira todos os xoves a estas horas en Radio Culleredo. Imos para elo a falar con o noso gurú roqueiro, o noso particular, que é Fernando Sampedro. Que tal? Moi bons días, Fernando. Moi bons días, aquí estamos. Cada vez que dice eso de gurú, non sei, me pasa pola mente desde o Maharishi Shiva dos Beatles ata, non sei, Austin Powers, A mí ven a imaxe dos Beatles, sempre, pero sempre. Cando falo de gurú, me imagino a Ringo, a Paul, a John e a George, ali, bueno, pues, fumando, metendo esas sustancias que foran con o gurú, sí, me ven a, non sei por que esa imaxe me quedou de cabeza de pequeno, cando lía sobre os Beatles, non? Sí, cositar e coas camisas aquelas frouxas floreadas que tiñan, sí, e aquelas melenas, sí, bueno, que se levan moito agora, de novo. Sí, non, e as melenas tamén. Tamén. Esos os que teñen pelos, que non temos, pois... Bueno, pues, tamén é certo que lle vamos facer. Bueno, pero en todo caso, non creo que haxe referencias aos Beatles na axenda musical desta fin de semana na comarca, ou sí, non? Bueno, a ver, directamente non, pero indirectamente é que prácticamente todas as bandas de pop e rock que circulan polo mundo mundial a día de hoxe lle deben algo aos Beatles, Evidentemente. Bueno, para min sí, non sei, evidentemente, sí. Non sei se é evidente, para min sí. É moi evidente, por suposto que sí, todos lle deben algo aos Beatles, en maior ou menor medida, pero bueno, en ese aspecto, pues claro, son omnipresentes, son unhas deidades da música pop rock. Pero bueno, que temos esta semana no directamente así, pues non ten moito que ver cos Beatles, pero seguro que os músicos aos que veremos estes días seguro que tamén son tan fans como nós dos catro fabulosos de Liverpool. Así que... E logo temos unha xenda así moi apretada esta fin de semana, Fernando, ou non? Bueno, non está nada mal. Unha semana máis temos donde elegir, a donde dirixirnos, collendo o coche, ou o transporte público, o BlaBlaCar, o que queirades. Porque podemos, así, para abrir boca, para empezar o fin de semana e meternos unha tripleta atacante curiosa, pois mañá venres, fai tempo que non imos a Ourense, verdad? Eu sí, polo menos. Eu sí, hai tempo. Eu tamén, a verdade. Bueno, pois, mira, xa que no Café Cultural Ouriense, pois, a sala equivalente ao Mardi Gras, imos decir, non? Da cidade das Burgas, pois reciben ali mañá a unha banda xoven nova formada por 5 rapazas austriacas, bueno, non é un país que teña unha gran tradición roqueira. Como diría Martínez Soria, austriacas de Austria, non? Efectivamente. Mira, creo que ata a data a única banda austriaca que vin en directo, creo que coñezo, son Belfegor, que é unha banda de black metal, e punto pelota. Aparte entrevistei o seu líder fai uns cuantos anos, e bueno, pois a verdade é que o recordo ben porque é un dos tipos máis tolos, máis alucinados, máis flipaos que tiven a sorte de entrevistar, non? Un home que bueno, empeza falando de que vive no bosque, en comunión coa natureza, cos espíritus, que lle gusta dar paseos de noite para sentir ese peligro dos animais, que lle pode... Bueno, todo eso, así, moi místico todo, non? Como se pode ver, adornado con grandes palabras. Bueno, claro, conforme foi avanzando a entrevista, logo resultou que efectivamente sí, o home pode facer todo eso, pero que en realidade vive, pois, ás aforas de Viena, pois como se vivira aquí en Culleredo ou en Cambre, que como a nós, e vive nun chalé que flipas, o sea que
Vamos, que algún eucalipto ten cerca, non? Claro, pues seguramente. Así que, sí, moi bonito, pero bueno, seguramente se acaba a pasear o can polo parque, que igual que facemos os demais, pero o disfrazaban con toda esa mitoloxía. Esa mística ecolóxica, non? Sí. Bueno, pero del Fegor non veñen mañá a Ourense. As que sí veñen son, bueno, xa digo, unha banda noviña, 5 rapazas, que acaban de publicar o seu primeiro álbum, Life in the Fast Lane, o sea, vida no lado, no camiño salvaxe, podemos... Bueno, había unha película que tamén se chamaba así, non recordo se ten título en español, Fast Lane, unha road movie destas de finais dos 60, hasta, si non me equivoco, creo que era dirixida por Monte Hellman. Bueno, xa estamos desvariando. Eso pertencería a Antonte cando falábamos de cine. Exactamente. Pero bueno, xa se sabe. Exactamente. Te iba a decir que me sale unha de 2010, pero non creo que se xa bueno, esa. Non, eu me refiro a dos 60. É que estaba pensando en esa obra mestra tamén, esa sí que de Monte Hellman, carretera asfaltada en 2 direcciones, pero o título original desa é Two Lane Blacktop, entón non é a mesma, pero sí hai unha desas, deses anos, o que pasa é que agora non teño o chip cinematográfico, pero sí hai unha que se chama o Life in the Fast Lane ou Fast Lane a seca. Bueno, pues investigaremos. Buscarémola. Dis que é dos 60, non? Bueno, pues buscarémola, pero sí, para non liarnos, buscarémola no programa de cine. Exacto, moi ben. Bueno, pois esas rapazas, ademais teñen un nome que chama a atención xa por sí mismo, no? O nome da banda é Bulvarine, escrito así, Bulvarine, se queremos decir así con acento guiri, pois as 5 austriacas con este nome tan femenino, tan evocador, tan suxerente, pois veñen a demostrarnos que o seu hard rock do de sempre, deudor de Kiss, Helicopters, Aerosmith, Guns N' Roses, bueno, todas as bandas clásicas de hard rock que non inventan nada novo, nin falta que fai, simplemente pois veñen a se divirten elas, aportan a frescura, a lozanía da súa xuventude, fan pasar un rato moi entretido, igual que fai o disco. Así que en directo, pois igual, teñen esa forza, esa vitalidade da gente nova, esa ilusión por sair adiante, por traballar pateándose as alas de toda Europa. Mira, pois temos a sorte de que a súa única data en Galiza, nesta primeira xira española que realizan, pois a nos queda un pouco lonxe, pero chega hasta Galiza, hasta, concreto, xa digo, hasta Ourense, o Café Cultural Ouriense, e ali, pois, é a cita roqueira que temos na comunidade para mañá vendres, así que, bueno, por que non coller o coche e dar unha volta, aproveitando a coyuntura para facer unha nova visita a sempre estupenda cidade de Ourense. A Pantalla xa non fai calor, xa non estamos no verán, ou seja que pode ser o momento ideal. Bueno, pues unha boa cita. Bulvarine, non sei se lo dixen ben, que ti pronuncias mellor o inglés. Bulvarine, bueno. Vale, pues. Vale, vou mellorando. Despois de seguir o Follow Me, hai que aprender idiomas, pero non é a única cita, claro. Home, non, eso as, xa digo. As outras serán máis preto, non? Digo eu. Sí, nos imos acercando. Podemos xa o sábado voltar a Coruña tranquilamente, e xogamos na casa, xogamos no Coliseo, porque recibimos de novo a último clásico, non? Como se autodenomina él, tamén o título do seu antepenúltimo disco. Quen é o último clásico? Pois nada menos que o señor José María Sanz, coñecido polo mundo como Loquillo. Unha nova visita,
ao Coliseo de Loquillo, acompañado pola súa infatigable banda que últimamente, nos últimos tempos, é unha banda que non ten nome, non? Desde que se desfixeron, desde que se disgregaron os trogloditas, xa fai máis de 15 anos. Entón, pois, era a banda de Loquillo, simplemente. Pero últimamente se lle está dando en chamar la 101. E se somos máis precisos, la 101 aerotransportada. Anda, bueno, como suena eso, non? ¿Verdad? porque o propio Loco dixo en máis dunha entrevista que lle debe toda a súa banda, que o seu segredo pois é que el sexa o peor de toda a banda, non? Bueno, pois xa levan moitos anos xuntos o núcleo duro, Igor Pascual, Josu García, Lorán Castañet, Alfonso Alcalá, que son os 4 principales, o sea, os 2 guitarras, Josu e Igor, o baixista Alfonso Alcalá e o batería Lorán Castañet, ex Miguel Ríos. Bueno, pois, mira, son facendo un paralelismo que a mí me gusta facelo porque que os considero prácticamente ao mismo nivel, son a Street Band española, non? A ver, Loquillo non é Bruce Springsteen, sin falta lle fai, pero a súa banda, sí pode estar á altura da Street Band, non lles desmerece. Hai outras moi boas bandas de acompañamento en España, pues, como pode ser Los Santos Inocentes, de Bumburi tamén, por exemplo, pero bueno, eu creo que esa comunión, xa non esa técnica, nin ese virtuosismo, pero ese carisma, esa comunión, ese remar todos na mesma dirección, esa unión, non se ve en ninguna outra banda que non sexa a banda de Loquillo. Eso é moi certo. Teñen un algo especial, ese algo diferenciador, os ves que reman todos a un, e o fan de maneira natural, nunca se lles reforzados. Bueno, xa digo, eles son un espectáculo por sí mesmos, non, independientemente do Loco, que bueno, pois ele é o responsable, o xefe, bueno, iba a decir o autor non, pero o responsable, a voz de todas esas cancións que coñecemos e amamos pois dende fai máis de 40 anos, non? E neste caso, se me permites, Fernando, nunca mellor dito, o líder deste grupo, non? Sí, efectivamente. Bueno, pois Loquillo acaba de publicar o seu último álbum, que vai prácticamente a disco por ano, se non é de poesía en directo, se non é en directo de cancións novas, se non pois é de duetos, como este último que nos ven a presentar ahora, titulado Corazones Legendarios, no que encontramos o Loco facendo duetos pois con parte do máis granado do panorama español, non? Bueno, son 23 cancións, se non me equivoco, e, bueno, hai de todo, incluso algún destes que soen chamar ao noso teléfono de aludidos frecuentemente. Pero, bueno, logo tamén xa te podes imaginar. Sí, xa non digo nada, mellor non digo nada. Pero logo hai outra xente moi válida, pois tamén está Bumburi, tamén está Nat Simmons, bueno, xente tamén das novas xeracións, pois como Íñigo Bregel de Los Estanques, ou Rufus the Firefly. Bueno, hai un pouquiño unha miscelánea de clasicismo e contemporaneidade nesa selección de duetos que, bueno, pues con desiguales resultados, obviamente, dependendo do invitado e dos novos arreglos. Pero bueno, en xeral o nivel é alto, a produción e os arreglos de Josu García como director musical do proxecto, pois é espléndida e con un sonidazo. E, bueno, pois lle dá excusa ao Loco para facer un repertorio de grandes éxitos e, de paso, recuperar cancións que facía anos que tamén son éxitos nos seus momentos, pero que facía anos que pois non tocaban directo, pois como, por exemplo, en Las Calles de Madrid, non?
Dice Pepe Risi que él mató el silencio en las calles de Madrid. Reza una de las frases de esa maravillosa canción. Bueno, pois está recuperada para a ocasión, para esta xira. Será unha das que disfrutaremos este sábado no Coliseo da Coruña, a partir das 9 da noite, pois unha nova visita de Loquillo 2 anos despois da anterior, que fora en María Pita, por as festas do Rosario. Ademais, mira, pois 2 anos xustiños despois, aquí o temos con novo traballo, revitalizado e revigorizado, e, bueno, pois é sempre unha garantía, non? Se vos gusta o rock, iba a decir a movida, o Loco nunca perteneceu á movida, ainda que por o ser coetáneo, pois sempre está metido no mesmo saco, non? Pero, bueno, non a verdade é que pouco ten que ver, ou nada. Bueno, pues Loquillo, que por certo, eu recomendo, independentemente que nos guste a música de Loco, como tío chamas, un personaxe absolutamente interesante, que sobre o que me cambiou a maneira de pensar hai tempo vendo un programa na Dúas de Televisión Española, con Carlos del Amor, con La matemática del espejo, se non lembro mal, unha entrevista que me cautivou, me parece un personaje totalmente interesante, con moitísimas facetas, nada que ver coa imaxe que moita xente pode ter del. Me parece un artista supremo, e un artista, digo, non só un músico, a nivel xeral me parece moi completo. Bueno, aproximarse ao personaxe. Eu o recomendaría, me parece moi interesante, dende logo, a proposta musical e toda que acompaña a figura. Pois sí, completamente de acordo en todo o que dis. Hai quen se queda simplemente pois coa parte chulesca, co personaxe, non? Pero mira, a verdade é que o Loco, pois, sobre todo a hora das entrevistas, non? Pois dá moitísimo xogo sempre. Bueno, decía o do personaxe, bueno, el sempre di que o personaxe non é o que está no escenario, ese é o Loco real. O personaxe é o que está debaixo do escenario unha vez que baixa, non? Ese é o personaxe, pero a persona é a que vemos no escenario. Bueno, pois sí, independentemente do que pense cada comensal, pois non se pode negar que no seu haber pois ten unha impresionante colección de clásicos do rock español, como poucos artistas teñen, con casi 50 anos de trayectoria, que os cumplirá prontiño. Bueno, se os quere celebrar, os pode celebrar xa en 2029, os 50 anos, pero bueno, o normal sería que o celebrar en 2030, se a xenda o permite. O sea, que dentro de cinco aniños, pois esperemos estar aquí todos de novo, celebrando o medio século de locuras de José María Sanz. Mentres tanto, este sábado no Coliseo, pois temos a parada galega da xira Corazones Legendarios, así que quen sabe, igual ata pode haber tamén algún invitado sorpresa, marcarse algún dueto igual que fai no disco. Non me digas que vai pasar como no cine, vas a aparecer. Non. Bueno, pensé que me estabas insinuando algo. Afirmar que non. Pensé que me estabas insinuando algo, pero bueno. Non, digo que non me importaría, Bueno, pero hai que saber se a audiencia sí. Claro. Entón, bueno... Non te escoitei cantar aínda. Bueno, eso é porque non viñas moito polo Fórum Céltico, que máis dunha vez acabei no escenario tamén. Dixen cantar, non ten nada que ver subirse ao escenario con cantar. No. O digo por experiencia propia. Subín a cantar. Eu tamén subía aos escenarios, pero subía a cantar, pero outra cosa era o que facía cando subía. No, pero eu subía, teño subido a cantar, sí, señor. Millor ou peor, pero sí. Bueno, a berrar un pouco. Bueno. Ademais con cancións de Loquillo, mira ti. Mira ti que casualidade. O círculo se pode cerrar. Quen sabe. Bueno, seguimos, que aínda nos queda un par de concertiños máis que para rematar a semana. O venres en Ourense, o sábado en Coruña. Onde imos o domingo? Pois veña a Santiago, a capital, a Sala Capitol.
a nosa sala de referencia, porque temos o domingo en Capitol a partir das 8 da tarde, hora prudente para que non finalice moi tarde, pois por primeira vez en Galicia a un dos grandes guitarristas do hard rock de sempre, do hard rock máis clásico dos 80, Adrian Vandenberg, o neerlandés, que formou parte, a parte da banda que leva o seu nome, Vandenberg, coa que nos legou 3 grandiosos discos nos 80, pois logo entrou a formar parte de Whitesnake na xira do seu disco máis exitoso, 1987, despois no seu sucesor, en Slip of the Tongue, donde compuxo toda a música dese disco, e con a guitarra, por suposto, en comandita co gran Steve Vai, que tamén xa tocou en Galiza, en Vigo, fai uns anos. Logo máis no seguinte disco tamén uns anos despois, que foi Restless Heart. E, bueno, pois, como membro de Vandenberg e de Whitesnake, esta xira, que leva por título An Evening with Adrian Vandenberg, My Whitesnake Years, o sea, centrada, pois, nos seus anos con Whitesnake, ¿no? E aí estarán, pois, todos os clásicos da banda, liderada por David Coverdale. Here I Go Again, Still of the Night, Is This Love, etcétera, etcétera. E, bueno, non faltarán tampouco, por suposto, algúns dos clásicos dos 3 discos de Vandenberg en solitario, non? Non en solitario, Vandenberg era él, pero era a súa banda, é como Bon Jovi, unha banda que leva o seu apellido, non? Logo, pois mira, neste século Adrian, que además é un nome moi alto de casi 2 metros, moi rubio el, moi nórdico, pois tamén desenrolou unha carreira como marxe da música como pintor, bueno, tendo bastante reputación en Centro Europa, non? O sea, que guitarrista e pintor. Artista, en definitiva, non? Efectivamente. E, bueno, pois temos a sorte de que chegue por primeira vez a Galicia. E bueno, pois a Sala Capitol é o marco ideal para un artista da súa categoría, non? Este domingo, pois mira, ali estaremos disfrutando do seu gran facer a guitarra e dun home que ao fin e ao cabo pois formou parte de xiras e de bandas clásicas que ata fai poucos anos non soñábamos con ver en directo nesta o ladiño da nosa casa, non? Así que, mira, incluso acabará ás 10:30, entre 10:30 e 11, os trenes Santiago-Coruña creo que están operativos hasta as 12 da noite, o sea que quen queira pode ir e volver en tren, que sal máis económico, que levar o coche, podes tomarte un par de cervezas, o sea que bueno, coñezo xente que vai habitualmente a Capitol desta maneira, non? Vai e volve en tren. Por isto, pois, tamén a sala tamén facilita que sexa así, pois, poida, como é, o ser o centro xeográfico de Galicia e coller público de todas partes, incluso do norte de Portugal ou de Asturias, pois por lo menos facilitarlles un pouco a logística a esa xente que se desplaza desde fora, non? Pois Adrian Vandenberg con My Whitesnake Years, acompañado da súa banda actual, na que destaca o cantante sueco Mats Levén, que recordaredes algúns por formar parte durante varios anos da banda, sendo cantante de outro gran guitarrista como Yngwie Malmsteen, non? Pois é o cantante da banda de Adrian Vandenberg actualmente, e bueno, pois vai ser unha noite destas inesquecibles, non? Das máis entrañables e emotivas do ano, das máis interesantes, das máis disfrutables, pois sobre todo para os que somos moi ochenteiros, moi do hard rock clásico, non? Do classic rock, que se chama agora. Pois oímos disfrutar, porque por desgracia poucas xiras deste calado chegan ata Galicia, e mira, pois as pouquiñas que poidan vir desta clase de artistas temos que aproveitalas e facer o esforzo, porque se queremos que o ano que ven pois veñan 2 ou 3 tamén que de similar nivel ou superior,
cerquiña de nós para poder disfrutar destes clásicos que quen sabe si nunca máis os volveremos a ver, non? Así que apuntade con letras mayúsculas o domingo, Sala Capitol, Santiago de Compostela, Adrian Vandenberg, My White Snake Years. Bueno, pues tamén unha proposta boa. Todo me dá a entender que nos vamos a meter na semana que ven para a derradeira das recomendacións. Bueno, xa temos por costume estas últimas semanas de un epílogo, non? Bueno, pois por si non nos chegou con 3 días seguidos, pois descansamos o luns, pero martes volvemos a darlle zapatilla, e nunca mellor dito, porque mira, vamos ata a Casiña, a tomar de Gras, que ali chega por segunda vez a Coruña. Xa viñeran fai bastantes anos, pois igual fai 15 anos ou 17, pois unha das bandas pioneiras do cowpunk, o sea, esa mezcla de punk rock e country acelerado, bueno, pois unha das bandas pioneiras dende finais dos 80 foi 9 Pound Hammer, o martillo de 9 libras de peso. Pois ese martelo pilón recala de novo na Mardi Gras para ofrecernos pois unha dosi de adrenalina pura e dura que é como un bofetón na cara, non? Este tipo de concertos é unha hora a piñón, na que non paras de saltar, de botar, de disfrutar nunha palabra, non? As cervezas voan polo aire, todo reventa en 1000 pedazos, pero igual acabas máis cansado que da xornada laboral. Pero o sorriso con que sales aí é impagable. Entón hai que ir con chubasquero con botas, non? Non, hai que ir a rockear. En toda a extensión da palabra. Hai que ir á festa. O día seguinte terás que traballar, pero estarás mallao como un pulpo. Pero a sonrisa de satisfacción xa non se te quita ata o seguinte concerto. Así que, pois mira, a golpe de martes, a partir das 9:30, no Mardi Gras, tamén ás 11 para a Casiña, Mallao, 9 Pound Hammer, que son, xa digo, toda unha apisonadora de punk rock ou cowpunk, neste caso. Mira, decirvos, por exemplo, si alguén todavía está ubicando a banda, que o seu líder, guitarra e cantante Blaine Cartwright, e tamén o de Nashville Pussy, que viñeron o ano pasado por estas datas tamén ao Mardi Gras tamén con un sold out histórico. Bueno, pois agora volve con 9 Pound Hammer, que nin están activos nin deixan de estalo, se reúnen de vez en cuando para algunha xira ou gravar un novo disco, pero bueno, non é a principal ocupación de ningún dos seus 4 componentes. Entre eles, pois xa digo, Blaine Cartwright. Así que aproveitar a oportunidade, porque quen sabe si en algún momento a banda di hasta sempre. Mentres tanto, disfrutémolos. 9 Pound Hammer, martes 4 de novembro, no Mardi Gras ás 9:30, zapatilla e martillo pilón. Bueno, pois xa temos recomendacións bastante extendidas no tempo, casi petando con o programa, con a xenda da semana que ven, así que seguro que tamén moi repleta. Pois Fernando, moitas grazas. Nada, un placer. A ver, temos outra daqui a decembro, hasta as cenas navideñas, imos ter un novembre movidito, porque tamén, mira, é o 26 aniversario do Mardi Gras, que o celebra con 26 concertos ao longo do mes, máis un de propina, 1 de decembro, así que, bueno, imos ter donde elexir logo, pois o resto das salas tamén. Novembro ven en cantidade, calidade tamén, evidentemente, pero sobre todo en cantidade, eu creo que é o mes máis cargado que recordo dos últimos anos, Home, 26 concertos nun mes, nunha mesma sala, xa son concertos, Claro, eso solo na Mardi Gras. Sí, no, pero digo, pero o resto
o resto de locales de Coruña e do resto de Galiza tamén. Porque tamén durante este mes en Capitol, en Santiago, en Riquela, ten lugar o ciclo o outono Codax deste ano, que tamén ten unha programación de botarse as mans á cabeza, xa iremos comentando. Tamén os concertos son menos, evidentemente, creo que son 8 en total, pero que son a cada cual máis interesante. Pois teremos tempo de ir anunciándoos para que os melómanos e melómanas pois podan ir aos concertos en directo, que é o que queremos, ir a poder disfrutar da música en vivo, que é o que nos fai vibrar. Fernando, falamos a semana que ven. Si Dios quere e o gobierno lo permite. Eso. Veña, unha aperta, chao. Unha aperta, boa fin de concertil. Igual.